Estou no cuarto das finanzas de galegos, galegas e xente do mundo. É o cuarto das finanzas que está na facenda. Non dixo moito sitio, non vai ser que vengan a roubar aquí. Vale. Alberto, pois vos un vídeo onde explicaba que subeu un 10% das súas consumisións. E dixo, serás cabrón? Subir un 10%, que necesidade tiñas? Pero nos vai explicar dunha forma científica por que fixo esta súa. Atende do chollo. Pero que científica, isto hai que explicar a xente, porque hai uns aí que se cabrearon, hasta me mandaron en privado, chamaronme, tú canto subes aos empleados, payasos, normal, que me insulten, bueno, a xente que lle afecta, eu non vou... Bueno, vou unha cousa, antes de que os empleados, sí, é verdad, si subes aos clientes tens que subir a pago aos empleados, porque hai que pensar no obrero, que a xente nunca pensa no obrero, nunca pensa nos empregados. Eu sempre digo que un sueldo... Por eso vamos comprar ao chino. Eu sempre digo que un sueldo non dá para vivir. Pero todo Dios dice os dereitos, cada un preocupa os seus dereitos. Sabes por qué? Porque vamos comprar a un chino, en China traballan por 200 euros, 100 euros. Non nos importan os dereitos de todos, importan os nosos. Vamos comprar a Primar, que venden un tanga a 50 céntimos ou unha camiseta a 3 euros, porque se fai en China ou Palais que funciona, e a man de obra é barata, vale 100 euros, 200 euros. Non nos importan os dereitos dos outros, importan os nosos, vale? Sí. Pero é un detallito que podíamos alargar normais. No, todo o mundo é consciente deso. No, se son eu consciente, que son inconsciente, todo o mundo é consciente desa historia. A xente non é consciente. Pero facemos igual, é o que hai, veña. Vale, ese detalle vamos deixar aparte, vale? Vale, veña. Vamos ao detalle técnico. Veña. A mí o café subiu un 30%. A cerveza un 9%. Os produtos de limpieza van a subir porque sube o gasoil, pero vamos a olvidar disso todo. Solo vamos empezar ca luz, que cando decides, cando subes o empleado, preguntei aos de Iberdrola e Fenosa, bueno, o que mandan a luz, cando subiron os que suben ao poste de luz, ou que enterran o pau de luz, ou que van aos contadores da luz, porque subiu un 47% a luz. Preguntei cando subiron de sueldo. Aí quedou o detalle, non vamos estendernos máis, vale? Hasta aí vale viendo. De foro se a gente que traballa en Fenosa, que non creo que exista xa, que dijese lle subiron tamén un 47, dixestes, no, de sueldo a eles. No, se con que suba un 20, obviamente disso, con que suba un 20 se va ben, pero solo nun bar pequeno, imagínate que pagues 1000 euros de luz, moitos pagarán máis, pero ponlle 1000 euros, unha media de 1000 euros, 1000 euros de luz. Vale. 1000 euros de luz, subiu un 47%, son 470 euros máis. Se dividimos 470 euros, entendei? Vou poñer a cámara. Non, deixa, non fai falta que miren que miren os números, con que lle leamos está. Vale. Se o 47% son 470 euros, sí. Dividimos os 470 euros en 26 días que traballamos. Son 18 euros por día a maiores. A luz subiu-nos solo 18 euros por día a maiores. Porque non é como a bebida, que se me sube... Ima, 18 euros por día. Escuta, porque a bebida se me sube un porcentaje, podo multiplicar, pero a luz é difícil, porque hai que dividir por consumicións. Pero se dividimos en días, 18 euros por día. Unha cafetería normal e corrente, así dun bar pequeno, é difícil que venda unha media de 200 consumicións. Porque 200 son a media de 2 euros, refresco, cafés, son 400 euros. É difícil que unha cafetería pequena faja 400 euros diarios. Pero vamos a supoñer que sí, que vende 200 consumicións. Se dividimos 18 euros entre 200 consumicións, danos 0,09 céntimos. Solo para a luz xa nos subiron os papitos 9 céntimos. Solo para a luz. Non te olvides que o café subiu un 30%. Que o butano subiu un 36%. E o que vai que a bombona non creo que subiran tampouco o 36%, É dicir, o empresario... para que estedes atentos. Estás atento, Dani? Eu sí. O empresario... O que pasa é que non quería quitarse protagonismo. O empresario que está aquí abaixo, que os políticos tenos como os que quere que plexemos entre nós aquí abaixo, arriba, por detrás caeros, que plexemos entre nós. Nós subindo un 10%, ainda vamos a ganar menos que o ano pasado, sin subir o sueldo empleado, senón é unha ruína. Pero bueno, hai que dar detallitos, non hai moito máis que estenderse. Perfecto. Pero podemos simplificar máis, dialogar máis. O sea, a historia é que subindo 10% en cada consumición e sin subirlle nada ao empregado, vamos ganar ainda menos, perdes cartos. Ganas menos. Vamos ganar menos que o ano pasado, porque todo non subiu máis. Solo 9 céntimos se van ir para a luz. Iso nada de decir. A ver, eu preocupo porque eu teño parte nesta empresa, por eso me preocupo. Pero tamén vou dicir unha cousa. Pero o empleado tamén sei que con 1000 e pico euros non sobrevive, porque mirai unha cousa. As empresas grandes, que traballaban antes en Citroën hai 10 anos, ganaban 180.000 euros, son 180.000 pesetas.
E ahora mismo gana 1.000 euros, que son 160.000 pesetas. Mira como cambiou o tempo, e as empresas grandes apretan máis e é productivo. Que vai pasar? A empresa grande de maquinaria é menos postos de traballo. Levamos 5 minutos de vídeo, isto non ve ninguén. Non ve ninguén, 5 minutos de vídeo, 6 minutos de... 5 minutos. Apaga xa.